Son Alexandre Varela e coñezo este pazo basicamente, en primeiro lugar, porque estou estudando Historia, estou a punto de acabar a carreira e, por tanto, sempre tive moito interese. Como, ademais, vivo a poucos metros deste pazo, aquí en Taboada, pois sempre me interesei moito por coñecer un pouco a súa historia. As primeiras noticias que temos dos señores de Taboada aquí nesta terra remóntanse aproximadamente ao ano 1400-1410, cando un señor, Lope Pérez de Taboada, comprou esta propiedade, construiu unha casa-torre e estableceuse aquí coa súa familia. Deste Lope Pérez sabemos que pertencía a unha familia de cabaleiros con moito poder nesta comarca, que tiñan varias fortalezas e que posiblemente o seu fogar, o seu solar orixinal estivese no Castro Candaz. Ademais, o Taboada no nome indícanos que os seus antepasados máis remotos que seguramente procedesen do actual Taboada dos Freires. Este pazo construíse un pouco despois. Non é ata o século XVI, uns 100 anos despois de que os señores de Taboada compren aquí a súa propiedade, cando o bisneto do primeiro Taboada que estivo aquí, neste caso Lope Taboada, o fundador, funda o seu morgado. Isto que quere dicir que todas as propiedades, todas as rendas, todas as parroquias sobre as que gobernaba quedan xuntas nunha mesma propiedade, da que entendemos que San Pedro funcionaba un pouco como capital. O morgado de Lope Taboada é fundado no 1522 e moi pouco despois, en 1530, é cando se construe este pazo. Construíse sobre a antiga casa-torre que, como dixen, levaría aquí un pouco máis de 100 anos e nada, entendemos que se lle deu xa a feitura que ten hoxe. Do punto de vista patrimonial, o Pazo de San Pedro é tamén moi excepcional, tendo en conta a época en que foi feito, porque non é ningunha casa-torre como a que podía haber aquí antes, no século XV, e das que hai moitos exemplos por aí adiante, pero tampouco é un pazo fidalgo dos que tamén abundan polo rural adiante. Neste sentido, a máis ben como unha especie de fortaleza, onde vemos moi poucos elementos decorativos, pero os poucos que hai son moi ricos e fálannos xa, incluso de influencias da arte renacentista. Dáse tamén o paradoxo de que xusto cando nace o condado de Taboada como tal, os condes xa van deixar de estar aquí en San Pedro. Isto non é algo que aconteza só en Taboada, senón que é algo xeral a nivel galego. Na segunda metade do XVII atopámonos con un conde, don Xoán Taboada, que efectivamente herda esta propiedade, pero ele xa é un fidalgo urbano, ele xa é nado e criado en Ourense, ele dedícase á política e ao exército, e cada vez vai residir menos aquí como tal. Sen embargo, tivo unha carreira moi próspera, tanto que á súa morte, por primeira vez, a súa filla recibiu o título como tal de condesa de Taboada. A condesa casou co conde de Maceda, unironse os dous títulos, e xa a partir de aquí a liñaxe dos Taboada foise engrandecendo, foise xuntando a outras familias importantes de Galicia, chegaron a relacionarse coas familias máis importantes de Galicia, incluso algúns deles tiveron moita relación coa coroa, pero cada vez van estar menos presentes como tal aquí. Os condes, os grandes señores, os que tiñan os títulos, xa non estaban aquí, van delegar o seu poder nas familias de fidalgos. Os fidalgos non eran outra cousa que familias de labregos bastante abastadas, que podían estar máis ou menos emparentadas cos nobres e que tiñan riqueza únicamente de ser intermediarios
entre os campesiños que pagaban os impostos e os señores que recibían por lei as rendas. Aquí en Taboada temos moitos exemplos destas casas fidalgas. Por exemplo, a de Relás ou a de Perrelos sí estaban emparentadas familiarmente cos señores de aquí de San Pedro, pero despois temos tantas outras como pode ser en Nogueira de Asma, en Buín e moitos outros exemplos. Unha vez que os condes e señores estaban cada vez menos presentes aquí en Taboada, San Pedro acabou converténdose nunha casa de labranza máis, é dicir, estivo rexentada por caseiros. Seguramente aquí era onde se cobraban as rendas de toda a xurisdicción de Taboada, que abarcaba case todas as parroquias da parte central do actual concello, e chega nese estado ao século XX. Estamos na igrexa parroquial de San Pedro de Bembibre, que lle dá nome á aldea onde está o pazo, pero está a menos de 1 quilómetro. Estamos realmente nunha paraxe espectacular porque estamos rodeados de natureza. De feito, en orixe, hai unha lenda que di que aquí atopábase un mosteiro e coas pedras do cal se fixo o pazo, pero como todas as lendas non sabemos canto hai de verdade e canto de lenda. Os señores e despois condes de Taboada tiñan a súa residencia en San Pedro a poucos metros, entón, en distintos momentos decidiron financiar melloras, financiar obras de arte nesta igrexa, de alguna forma porque era tamén a igrexa da súa parroquia. A parte da riqueza escultórica que ten xa de época románica, tamén no interior ten moita riqueza artística, non só polo arco triunfal, tamén por ese púlpito escavado no muro que é tamén moi excepcional, pero sobre todo polo legado artístico que deixaron os condes. En torno a 1690-1700, a primeira condesa de Taboada que recibiu propiamente este título, que era María Teresa Taboada, pagou a construción do sepulcro para o seu pai e tamén financiou, xunto co seu marido, o conde de Maceda, este retablo tan rico, xa en estilo máis ben barroco, para a igrexa parroquial. E por iso, tanto no sepulcro como no retablo, ten grande importancia o escudo familiar da Casa dos Taboada. Vivo con moito orgullo vivir tan cerca, porque realmente vivo a moi poucos metros tanto do pazo como da igrexa, e sobre todo porque me dá a oportunidade de, como nesta ocasión, ensinarlle a todo o mundo e demostrarlle que a riqueza de patrimonio que temos moitas veces non lle damos importancia. É algo que temos próximo, é algo co que convivimos, algo polo que pasamos a diario fronte a él, e por tanto pareceme que en xeral todo o mundo ao final se acaba interesando por que hai detrás deso.